local televisión de cerceda Que tal? Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio, na televisión de Cerceda, tamén se queren a través de internet en rtvcerceda.com. Nesta xornada de Luns, día 15, unha xornada que, eh, pois, que fai exactamente un ano, comenzamos co primeiro confinamento nos domicilios por mor desta pandemia que sigo, seguimos tendo na actualidade e que esperemos que ca chegada da vacina se vaya mitigando canto antes. Falaremos dos datos, dos números a día de hoxe. Temos un caso menos real en Cerceda, temos 4 na actualidade. Falaremos de máis datos, da actualización da tarxeta sanitaria tamén, da renovación da plaza na Escola Infantil Os Pillabans de Cerceda tamén de que eh, este próximo eh, fin de semana comenzas as tardes de cine aquí en Cerceda que organiza o Concello e o último domingo deste de mes Paula Carballeira estará aquí en Cerceda tamén con historias de arrepío dentro da actividade cultural que promove o Concello. Lembramos tamén que o último venres deste mes hai de novo a recollida de residuos voluminosos porta a porta tamén o mes de abril se pode pasar a ITV aquí en Cerceda. En os deportes falaremos de Atlética a Silva e dos magníficos resultados desta fin de semana, especialmente con unha medalla de ouro no campeonato absoluto de, de, en pista coberta en Orense e outra de bronce, as dúas primeiras medallas nun campeonato absoluto de Atlética Silva. Tamén os equipos de pádel de Cerceda xogaron os dous con diferente resultado e remataremos co tempo donde para mañán seguiremos con este potente anticiclón con temperaturas as altas, cada vez máis altas, ainda que as baixas descenderán lixeiramente. A día de hoxe en Cerceda temos catro positivos reais segundo a Xerencia de Área Sanitaria da Coruña que esperemos que se recuperen. Canto antes, e seguimos con esa evolución positiva que estamos tendo nos contagios aquí en Cerceda donde tan só tivemos un caso positivo nos últimos sete días segundo o Sergas. Estes son os datos que temos a día de hoxe. Ah, e lembren que eh, ao longo da xornada e mañán tenemos actualizacións para saber se si a cousa sigue mellorando ou non. Evidentemente, hai moitos concellos como o de Cerceda que a cousa está mellorando aínda que estamos nunha lixeira eh llanura, en este caso eh pois parece ser que eh, se vai descendendo, pero xa bastante máis lentamente que antes siga vendo algún caso positivo, pero mínimamente e no resto dos concellos do arredor, pois sí, sigue existindo, eh, sigue existindo casos positivos, como por exemplo o Concello de Arteixo, que subiu nesta fin de semana, nos seus contaxos, eh, Arteixo en concreto, subiu en número casi que de nove, da último, de último venres ata a hoxe. A, o Concello da Coruña baixou tamén, claramente, baixou en número de 36, Culleredo, eh, sin embargo, Culleredo mantense, non descende, Carballo descendeu en número de 3, aínda que mantén 30 casos reais, ou igual que Ordes, que tamén mantén 7 casos reais, Carral está en 4 e Tordolla en 2 na nosa área sanitaria en xeral, pois tamén no mmm, que se refiri a hospitalizados nesta fin de semana aumentou en número de dous, temos 97, dous máis que o pasado Benres, mentras que nas UCIs nos críticos tamén aumentaron en número de dous, hai 27 a pesar de que o número de contaxiados por PCR baixou ata 98 nas últimas 24 horas e un falecido pero o virus sigue estando aí porque, eh, insistimos, volveu a haber un rixero repunte nos ingresados e tamén na UCI nesta fin de semana. Unha fin de semana donde mantemos as mesmas restricións que a, a fin de semana pasada a espera que a xunta pois revise na xornada de mañán esas eh, que temos ao longo de toda Galicia e, lóxicamente, aquí en Cerceda, donde agora podemos movernos eh, a outros concellos que teñen a mesma incidencia que nos, que a media, que é a maioría dos concellos. Eh, decir que o peche perimetral é así, ainda que sigue o toque de queda de 10 da noite a 6 da mañan, entre outras das medidas que xa saben, como é o da estelería, que agora en Cerceda sí está aberto. O por lo menos hasta 6 de la tarde, incluso dentro de un 30%. Por otra parte, en cuanto a vacinación, este pasado fin de semana, o sábado en concreto, vecinos de Cerceda fueron llamados a esa vacinación masiva. para as edades comprendidas entre o 11 de marzo do 65 e o 31 de decembro do 71, é dicir, de 50 a 55 anos, pero como as vacunas eran, estaban limitadas a un número de 4.000 e hai 52.000 persoas nesa franxa de edade na área sanitaria da Coruña, pois tan só se chegou, comenzando pola letra H, ata a letra L. Así que ainda quedaron eh, moitos dos veciños de Cerceda, eh, que son máis de 450 nesa franxada de edade, sin eh, vacinarse coa vacuna de AstraZeneca. Tamén os maiores de 80 anos siguen ca vacinación, aínda que eles están con outra marca, a de Pfeiffer, que eh, están tamén chegando a con, con contagotas e a vacinación está sendo moi lenta. En Cerceda, maiores de 80 anos, temos 564 persoas. Son os servicios sanitarios os que se encargan de convocar as persoas para concertar unha cita, eh, ou ben por unha chamada directamente ou por un mensaxe SMS que logo necesitará confirmación. E dentro de esta información da dos datos tamén hai que recordarlles que hai que actualizar a tarxeta sanitaria. Insistimos nelo porque é importante, porque están aparecendo casos de xente que non son avisados porque nos nos sergas non consta pois os datos actualizados da súa dirección, dirección ou teléfono. Eh, ben, hai que actualizar a tarxeta sanitaria e para elo teñen que chamar o teléfono 981 56 40 a través da página web do Sergas, www.sergas.es ou, si queren, tamén poden chamar os centros de saúde tanto de Cerceda como o da Silva. Cambiando agora de tema, o Concello de Cerceda aderirse a unha actividade da Diputación chamada 8M, donde eh, se farán charlas telemáticas sobre as mulleres e as súas problemáticas saúdes, corpos e violencia dentro dos espazos de reflexión acerca do impacto do COVID-19 na situación das mulleres. Así vai a versar a charla que terá lugar na xornada de mañán martes, día 16, ás 5 da tarde, a través de Zoom, da plataforma telemática Zoom. Poderán conectarse todas aquelas mulleres que queiran a través da página web da Diputación Provincial sobre as mulleres, aproveitando o, a inercia do 8M, e dos espacios de reflexión sobre o impacto que ten e que está tendo a pandemia na situación das mulleres. Esta charla será impartida a partir das 5 da tarde, mañán martes, 10 a 6, a través de Zoom estará Lola Ferreira, licenciada en Medicina, e Iria Veiga, médica psiquiatra. Por outra parte, eh, falamos da Escola Infantil Os Pillabans, porque hoxe Luns abrigo o plazo para renovar a plaza na Escola Infantil Os Pillabans de Cerceda. O plazo vai a rematar o próximo día 30 deste mesmo mes e hai que presentar a solicitude no rexistro do Concello de Cerceda xunto coa autorización para que o Concello recade os datos tributarios do ano 2019 en o caso de que mudaran as circunstancias socioeconómicas, é dicir, familia numerosa, separación ou divorcio, variación dos ingresos familiares, etc., teñen que poñerse en contacto cos servicios sociais do Concello de Cerceda no teléfono 981 68 60 68. Pero lembren que hoxe e ata o día 30 está aberto o plazo para renovar as plazas na Escola Infantil Os Pillabans. E despois, a segunda quincena do vindeiro mes de abril será cando abra o plazo para as novas incorporacións. Dende aquí informaremos cando se vaya chegando tamén esa data. Dentro das actividades culturais que organiza o Concello de Cerceda, como xa saben, vimos anunciando as actividades de cine que terán lugar xa a partir desta fin de semana, en a que teñen que anotarse previamente, por mor especialmente da seguridade e dos aforos. Este próximo sábado, día 20, ás 6 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, se vai a proxectar a película A Galiña Turuleta, unha película de animación infantil para todos os públicos este sábado, día 20 a 6 da tarde. Tamén xa anticipamos que o Benres 26 se proxetará a película Meigallos tamén a 6 da tarde no Auditorio Municipal e o día seguinte, o sábado 27, pero as 9 da noite, se vai a emitir a película Bohemian Rhapsody do grupo Queen, en concreto de Freddie Mercury, pero vai a ser De, en este caso vai a ser de autocine, vai a ser nos aparcamentos do Roxo, da cidade deportiva do Roxo, donde se fará modo de autocine para, eh, en este caso, manter máis a seguridade e eh, tamén o aforo. Esta será de autocine, si o tempo o permite, si as circunstancias meteorolóxicas o permiten, será o sábado 27 ás 9 da noite. Para calquera destas películas hai que inscribirse previamente no teléfono 981 68 50 36 ou no 682 34 85 56, lembrando que son todas gratuitas. E rematando a actividade cultural deste mes, o domingo 28, é dicir, o último domingo deste mes de marzo, o Auditorio Municipal de Cerceda vai acoller a actuación de Paula Carballeira ca súas historias de arrepío. E para maiores de 16 anos, e se trata dunha serie de contos de medo que farán tremer, tamén incluso reír a todos os asistentes. Será o día, eh, como xa saben, domingo día eh, 20 o, o último domingo deste mes, que é o domingo día 28 a partir das 6, da, da 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda hai que reservar entrada, como decimos e repetimos unha vez máis nos teléfonos 981 68 50 36 ou no teléfono móvil 682 34 85-56. Tamén recordamos, dende o Departamento de Medio Ambiente, nos din e nos lembran que hai que, ou si queren, o último venres de cada mes, hai unha, unha recollida de voluminosos, de material, de lixo voluminoso, que non pode irnos colectores habituais e que se recollerán o máis preto do seu domicilio previa chamada. O Concello de Cerceda presta este servicio de recollida de voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa. A recolección, a recollida, realizarase os últimos venres de cada mes e deberán depositarse o día anterior ou, no seu caso, o mismo día, pero antes das sete da mañán eh, lembren que está totalmente prohibido depositalos calquera outro día antes desa data prevista. Eh, lembren que hai que chamar previamente os teléfonos 639 200 204 ou 616 167 131, que son teléfonos da empresa encargada da recollida. Aí deben de informarles o lugar donde van a deixar ese lixo e que lixo e a cantidad. Lembramos que este tipo de residuos tamén, se si, si, é posible, se pode chegar a chegar en persoa o punto limpo de Cerceda, que está no, na parte sur do polígono industrial do Acevedo, en Cerceda, e horario de apertura é os martes e os xoves polas tardes dende as 3 ata as 7 e os sábados pola mañan dende as 9.30 a 1.30. Depositar ali o lixo tamén é gratuito. Falamos agora da ITV, porque eh, no vindeiro mes de abril se vai a poder pasar a ITV de turismos aquí en Cerceda, pois se alguén ten previsto que sepa que pode facelo aquí en Cerceda. Serán os días 29 e 30 de abril e o día 3 de maio. Estará a ITV de vehículos lixeiros en Cerceda. Se alguén quere, pode ir reservando xa cita previa na web da empresa Supervisión e Control, www.sicitv.com ou tamén por teléfono no 902 30 90 00. van comenzando as competicións deportivas, reintentando recuperar a normalidade e o atletismo é unha delas que apenas deixou de funcionar ao longo deste de ano e que a Atlética Silva Ordes representa a toda esta zona, especialmente a Cerceda e a Ordes, e que está competindo a un gran nivel. Esta fin de semana tiña dúas citas importantes, tanto o sábado como o domingo. O sábado en Ourense tiña lugar o Campeonato de Galicia de Probas Combinadas Sub-16 en pista cuberta, campeonato no que unha vez máis os aletas de Atlética Silva Ordes compitiron a un gran nivel e de que do que truxeron, ademais de boas marcas personais, dúas medallas de bronce, unha para Ignacio Espósito en lanzamento de peso e outra para Nadia González en Pentalón. En canto ao campeonato galego absoluto da fin de semana deste de domingo de onte, unha gran noticia, porque María Aguiar Mosquera foi campeona galega absoluta en salto de altura con unha marca, a súa mellor marca persoal de 1,58, 1,58 en salto de altura para María Aguiar Mosquera, insistimos, de Atlética Silva Ordes, que foi campeona galega absoluta. E tamén Alba Lojo, quedou terceira medalla de bronce nun campeonato absoluto en triple salto. Son as dúas primeras medallas que este club, Atlética Silva, ten nun campeonato absoluto de pista cuberta. Sigue mellorando, insistimos, este, este club que ano a ano vai tendo mellores resultados. Tamén tiveron posicións meritorias para o resto dos clasificados. Houve unha quinta plaza nun campeonato, insistimos, eh, galego absoluto para Basilio, Bello, eh, tamén eh, en triple e en Pértiga. Tamén houve unha sexta plaza para Dani Loureiro e Paula Mosquera en longitude, unha oitava plaza para Pedro Pose en 400 e metros lisos é unha posición número 11 en 60 metros lisos, eh que a súa mellor marca persoal, Oita, oitava posición para Paula Noia en 400 metros lisos, oitava posición tamén para Gloria Pena en 200 metros lisos, eh que non pudo además disputar eh a final por lesión e eh, noveno posto tamén en 60 metros lisos. Tamén foi novena a plaza para Xana Xiana Abucide en 200 metros, e foi o décimo primeira en 600, 60 metros lisos coa súa mellor marca persoal. E, polo tanto, un peche brillante a este fin de semana de Atlética a Silva Ordes. En canto padel, pois pues, tamén se competía na Liga Galega de Padel nesta fin de semana, era o sábado cando chegaban o equipo masculino e o femenino. O equipo femenino da terceira división perdía na casa por 1 a 4 contra o 2 máis escuas padel de Santiago, e o equipo masculino da terceira división, tamén da Liga Galega, vencía por 3 a 2 na casa, terceira padel 3, o equipo de 10b de lugo 2, por tanto, tamén, por resultado para o equipo masculino de pádel. En canto tempo, mañán martes vamos a continuar baixo a influencia das altas presións con circulación do vento do nordés. É unha situación que nos traerá mañán un día de novo de ceus completamente despoxados ou moi pouco anubrados en xeral. Pode haber algunha nube de estancamento no norte, pero non afectaría aquí, evidentemente, a Cerceda, onde o sol en Cerceda mañán será o gran protagonista. As temperaturas terán un lixeiro ascenso ás as máximas. As mínimas manteránse ou descenderán lixeiramente e os ventos soplarán do nordés con intervalos de fortes no litoral norte. Unha situación anticiclónica que continuará ao longo da xornada, ainda que as temperaturas mínimas cada vez irán descendendo. Pois pues, co tempo rematamos o informativo nesta xornada de LUNS. Mañán martes voltamos. Teñan ou reciban os saúdos dende a radio. Está Tomar Ramos na realización, na edición e na montaxe da televisión. Está Manuel Eirís na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus. Hemos trabajado en sitios parecidos. Hemos coincidido que los dos estamos en búsqueda de empleo. Me imagino un chico joven. Hola. Hola. Que tal? Muy bien, tú? Yo me he puesto en tu piel. Eh, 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 no es una la situación en que, que tú estás? Aunque digo todo muy sonriente, es verdad que por dentro luego llevamos las cosas de otra manera. Te agradezco tus palabras y yo, eh, la tuya. ¿sí? Vamos a tomar un cafetito, ¿sí quieres? Ay ah, sí. Tímate yo, hombre. Eso me parece muy bien. <laughs>